indultos. ¿Qué es indultos? ¡Oh, sí, indultos! ¡Son corruptos! ¡Sí, indultos! ¡No son para los corruptos! ¡Oh, sí, indultos! Voy a decir unas palabras al secretario comarcal de Comisión, Smelly. Buenas tardes, compañeros, compañeras, amigos e amigas. Voltamos un mes máis a estar aquí pedindo indulto para Carlos y Serafín, apoyando a Carlos y Serafín. Y una vez máis, amigos y amigas, voltamos a estar en campaña electoral, pero seguimos sin ter resolto o indulto de Carlos y de Serafín. Y muy al contrario de que poderíamos pensar a ofensiva contra nos, contra clase obreira e o dereito de folga, sigue adiante. Esta semana, sin ir máis lonxe, tiña lugar apertura de xuicio oral contra o Comité de Empresa de Albada, en Coruña, por unha folga de fai 3 anos. Pero que ademais, a maiores, temos o despropósito da solicitude de 3 anos de cárcere para 16 mariñeiros por se manifestaren hai 2 anos en defensa dos seus postos de traballo. 2 anos de cárcere e unha indemnización superior a 7.000 euros. E tamén hai máis compañeros que se solvo esta semana en Ourense, sindicalistas que participaron nunha folga de limpeza fai 2 meses. Polo tanto, como ben decía, a ofensiva da patronal e da fiscalía segue adiante. É imprescindible un cambio de goberno, compañeiros e compañeiras, que mude estas actuacións, porque todos sabemos que esta ofensiva é unha ofensiva política, é unha cuestión política. Todos podemos sentir frustración nun determinado momento ao longo destes meses polo que aconteceu despois do 20 de decembro. Pero non debemos de tirar a toalla. A clase obreira ten que ir o 26 de xuño ás urnas, porque somos os únicos que podemos mudar esta situación, porque é a responsabilidade, pero sobre todo porque non nos podemos fallar a nós, porque non lle podemos fallar a país, pero porque non lle podemos fallar a Carlos e a Serafín. Moitas gracias. Imos cerrar unhas veces máis, tamén comentarvos que ata setembro non imos volver a estar aquí. En principio quedamos para o segundo xoves de setembro, pero non sen antes reiterar, Carlos, Serafín, indulto xa.